A imaxe que nos deixou hoxe Pontevedra é esta, quitar uns andamios para poñer outros. Pontevedra xa se está preparando para unha nova edición da Feira Franca. A cidade xa se está engalanando e tamén a cidadanía, coa luguer e compra de traxes para este día especial. Nos hoxe fixemos unha parada nun dos establecementos especializados na Feira Franca, o da Rúa Real, un espazo que neste 2018 xa abriu as súas portas no mes de xullo. Bien, desde el primer día, non tengo queja, este año non tengo queja. El año pasado se esperaron todas as últimas semanas, pero este año, desde el primer día, tengo ventas, non me puedo quejar. E que nesta ocasión chega con novidades. Las dos cosas, este año tengo como novedad venta e alquiler de piezas sueltas. Alquilo fajines, alquilo faldas, alquilo camisas. Iso sí, unha cousa está clara. O que máis se leva este ano son... En este año las cosas frescas. Todo el mundo tiene miedo al calor. Entonces no sé lo que va a venir, pero como venga lluvia, todo el mundo va a ir de manga corta. E as princesas, todo apunta a que triunfarán nesta nova edición. Este año van todos a las de princesa porque traje unos trajes, bueno, con manga corta y telas bastante fluidas y finas, y todos van a eso, a princesa y a túnicas de chico, piernas al aire y brazos al aire. Os prezos cos que contan estas vestimentas de época son os seguintes. El alquiler aparte a partir de 25, desde niño a adulto, da igual, 25, 30, 35, hasta 50. Y la venta de chico en las túnicas a partir de 35 y los trajes completos de 90 a 100, más o menos. Y las chicas sobre 80, entre 80 a 100, da igual que sea princesa que campesina. Un establecemento que conta con tallas para os máis pequeniños ata 3XL e tamén fan traxes a medida e por encargo. Iso sí, dense presa porque esta semana será a última que aceptan os encargos. A vindeira será toda de alugueres. O que si que deixan claro dende este establecemento é que cada vez a xente traballa máis e se prepara tamén máis para esta cita tradicional e coa historia na Boa Vila. Porque se mete máis en el papel, yo creo. Antes pasaban máis e agora se meten máis en... E hai moita xente que sabe que se viene a última semana non va a ver lo que ella quiere, non pode pedir la talla. Entonces vienen antes, si es una talla especial, a lo mejor tiene que venir antes, sabe que después no se la voy a conseguir. Lo intento, pero no... El almacén ya no tiene más. Así que xa o saben, se queren deixar todo listo para unha das citas máis agardadas do calendario pontevedrés. Esta é a súa semana. A Feira Franca os estará agardando dende o venres 31 ata o sábado 1 de setembro.